tardes. Grazas a Librouro por acollernos, como sempre, nesta que é a tua casa, Sí, Esta é a tua casa. é a miña casa, sen dúbida ninguna. A miña casa, de Manuel Veiga, ou de alguna xente que sempre temos o vicio de andar entre libros. E este editor que é un Armadanzas, a ti tamén te gusta Librouro? Esta é a casa, Aquí hai miles de lembranzas, é un espacio... Perdona. Nada, un placer. É unha referencia, María Xosé, vir aquí me referencia. Bueno, é que creo que había que empezar pola casa que nos recibe, efectivamente, porque sin estes lugares, e este é un lugar, a palabra está moi usada, pero emblemático, pois moita da actividade da difusión cultural desta cidade tan creativa como Vigo, pois desde hai moitos anos non sería o mesmo. Así que eu tamén moi contenta de estar hoxe en Librouro, ainda que eu son do Calvario, e entón, pois, cadranme ao mellor outras librerías máis perto, pero con Librouro temos todos un amor especial. Sí. Como con este señor, que hoxe nos convoca. Eu convoca este. Non, Realmente... este señor é convocado tamén por ti, porque vimos a falar de ti, aínda que vimos a falar dun libro que se fai na editorial que dirixe este señor. Oye, outro micro para eu non ter que andar de locutora, non hai. O poñelo aquí? Non hai. Vou falar un rato, logo falaremos. Ten que ser con micro ou non? Se te firma moito andar como se crase. Non, que é moi incómodo, porque logo só falo eu. Vou falar un No, pouquinho, eu pregunto se sin micrófono pode funcionar. Se Escoita, pode sí. escoitar por aí, se escoitase Grabas por aí. ben. Que a mí non me Mellor, apetece salir porque ao micrófono. o rollo... Sabes que pasa? Que a miña voz con micrófono luce moito. Hombre, pois entón... Pero entón, non. Pega o máis e tal... Non, logo leo algo teu e xa quedo tranquila. É moi incómodo, francamente, non fai falta, non? Se non escoitades, berramos un pouquiño máis. Porque para falar de Antonio, non fai falta berrar, só hai que coñecelo. E en Vigo creo que a Antonio coñecemos moito, temos o privilexio de que é o noso veciño e de que é amigo de todo Vigo, creo eu, non? Bueno. Pode haber algún con moitas luces que pode que non sei, Pode ser. pero hai xente con mal gusto aínda en todas partes. Efectivamente. A xente con bo gusto, con capacidade para entender o que significa ter o alento poético e ser capaz de compartilo a través das follas dun libro ou dun recital ou nunha conversa. As persoas que teñen esa capacidade saben moi ben o importante que termos cerca a alguén que a practica, que a crea, que a fomenta e ademais desde aí xa moitos anos tamén vais sementando polos colexios, vas traballando pel con pel coa xente máis nova. Si queres, eu como son periodista fago unha entrevista. Home, Sí. o que ti queiras. Pois Hola. está pagado. Quérelo, sí? No, creo que... A mí se me vai escoitar ben. Sí. Xa estou acostumado, tiña 50 rapaces e rapazas alá polos anos tal, cando había 40 e tantos nas aulas, e, bueno, me escoitábame. Bueno, Porque non hai problema. Eu quería falar dese contacto teu co público máis novo, porque ti, como moi ben lembra Bragado no prólogo deste libro, formaches parte dese grupo de escritores, iniciadores na prensa local, nun suplemento que dirixía quen foi o meu marido durante moitos anos, Antonio Perozo, que se chamou La Pizarra, onde reuní todo o que aquelo despois se chamou Nova Escola Galega, e donde, digamos, que a eclosión da literatura infantil e juvenil ten o seu, digamos, o seu momento fundacional nunha cultura como a nosa que, tendo moitas referencias importantes de literatos e de literatas, verdadeiramente na infantil e juvenil é a partir de que na autonomía Galicia ten que ensinar o galego e falla libros que sirvan para que os rapaces e rapazas, alén dos libros de texto, poidan tamén formarse culturalmente en galego. Hai todo un grupo erades case todos homes, tamén a época así Pois sí, menos Fina, non? Menos Fina, Concha Blanco tamén. E Marilar? Marilar é posterior. Es posterior? Bueno, da mesma época, pero non bueno. estivo na pizarra, non? Non, que eu saiba, non, bueno, na pizarra non éramos todos homes, tens razón. Sí. Bueno, que referías ao grupo en xeral, no. que é do que comenzábamos, non? Falaba da pizarra. Bueno, a verdade é que foi moi duro,
Ok. comezar con todo isto. Porque podes comezar de cero ou comezar por menos un, non? E nos comezamos por menos un. Primeiro porque o galego estaba como estaba. Segundo porque a literatura infantil e juvenil non existía. Existían 4 cousas, algo que fixera Elena Villar, algunha cousa perdida, e sobre todo para min, dende o punto de vista da poesía, Manuel María, non? Eu con Manuel María comprendín que os rapaces e as rapazas podían gozar da poesía, que esa poesía que se escribía con respecto e con agarimo para eles e para elas, esa poesía chegaba moi fondo, non? E foi cando me planteei, a mellor eu tamén sirvo. E mentre se escoitaba, os rapaces escribían, debuxaban poemas de Manuel María en unha clase de terceiro que eu tiña ali no colexio que non quería ninguén, que non me correspondía tampouco, pero que eu quería aproveitala para levar a palabra. Para levar a palabra, para levar a música e para levar a plástica, non? Que fixesen algo que non iban a facer despois nas outras clases, non? Porque ademais, en fin, o profesorado daquela era terrible. Entón, bueno, pois para mí foi moi importante. Non foi doado porque era unha loita contra todo. Primeiro escribes para nenos. Un non é, neste país, e non só en Galicia, non é escritor, sino escribe un libro para adultos. Ti podes escribir 3 libros para nenos e as mentes pensantes deste non te consideran un escritor. Ainda hoxe. Agora non che sei que che diga, non? Pero bueno, eu sigo, eu tamén teño meus libros de poesía para adultos porque os necesito. Este é un libro de poesía para adultos. Pero eu me sinto moitísimo máis feliz do meu traballo como escritor, como poeta para os nenos e as nenas que tanto precisaban da palabra literaria, non? E deses nenos, cantos non serán os lectores adultos teus? Pois... É dicir, esa é un traballo imprescindible. Pois podo decir que sí, e podo decir ademais, hoxe mesmo aquí hai 2 persoas que foron alumnas meñas. Que levanten a man. Só hai unha. No, verdad? Que non a ves. Que non a ves. Aí, Jennifer. Bueno, e outras veces coinciden algúns máis, non? Bueno, eu creo que iso é o máis importante, non? Un vai sementando, sobre todo vai sementando con agarimo, con respecto. Porque moita xente sempre pensou que para os nenos vale calquera cousa. E non é certo. Non. E non é certo. Unha cousa, ti contas que, claro, como a xente da nosa xeración, que somos da mesma xeración, nos non estudiamos en galego, coñecíamos o galego porque o falaban as persoas maiores ou as nosas familias, pero non fomos alfabetizados en galego, non aprendemos a formarnos en galego, e iso foi, pois, un proceso persoal e político que ti o contas tamén aquí nalgún dos teus artigos. A hora de ter que enfrentarte, no sentido da palabra enfrentarse, que afrontar a escola en galego, en que medida ti te sentías en sintonía con eses rapaces que probablemente tamén serían castelán falantes? Sí, evidentemente eran castelán falantes, e peor, viñan falando galego e remataban falando castelán. Eu tiven alumnos que eran de vilas próximas a Vigo tal e cual e que falaban galego e cando pasaba un pouco tempo remataban falando castelán. Bueno, eso é inevitable. Eu tamén fui unha persoa moi machucado polo galego. Eu empecé tarde a asumir o reto e o compromiso, sobre todo, de escribir en galego, de falar en galego. De feito, a moita xente, co tempo, sorprendeulles. Porque eu fui unha persoa educado nun colexio religioso, unha persoa que na miña casa non se falaba galego, por suposto, e non só non se falaba, sino que non era unha lingua de prestixio, non? E para mí foi unha loita brutal chegar a decatarme de que algo nos estaban roubando. Que pasa que hai escritores como Rosalía e Castelao e que non se ven por ningunha parte de verdade? Que pasa cando cheguei, por exemplo, ao instituto e vin que estaba ali Xosé Luis Méndez Ferrín, que para mí foi fundamental,
e rachou con moitas cousas a pesar de que ele era profesor de lingua española, de literatura española, perdón. Pero tuvo seus momentos para mandar escribir, para darnos a coñecer escritores, literatura galega. Eu dicía yo hai pouco, cando estiven con ele, antes de que, en fin, un pouco tempo, hai uns meses, e ele dicía, non é que eu estivesen facendo nada, dentro do que é o programa da literatura española había posibilidade de que se falasen das linguas, das literaturas en lingua minoritaria. E eu aproveitei a situación, dixo el, para poñer, eu agradeciño moitísimo a Ferrín, para mí é unha referencia absoluta. Entón, bueno, o meu compromiso co galego é un compromiso tardío, pero moi potente. É dicir, eu chega un momento en que non podo soportar a idea de que cada día o galego semella que se fale menos. Semella que estea menos presente en determinados círculos. Dóeme moitísimo, eu xa non sabe que facer. De feito, todas as miñas colaboracións en xornais e tal son en galego. Eu podía escribir no Faro de Vigo en castelán tranquilamente. Cando me chamaron, eu podía decir eu escribo en castelán. Pero non quero. Non quero porque por lo menos teño a necesidade de que se comprenda que o galego é unha lengua nosa, que ten moito e forma parte da nosa formación, da nosa cultura, da nosa historia, e non estou disposto a que, pola miña banda, por renunciar a iso, non? Isto que estamos falando sempre se vai corresponder con algún artigo ou varios que el ten aquí. Os asuntos que vou ir tocando, por non ir directamente aos artigos, digamos que mentalmente os teño por temáticas. Sí. Entón, quero dicir que o que estamos a falar ten a ver con este libro. Non é que esteamos agora de repente o que se nos ocurre, non? Fixen os deberes, porque non quería monopolizar sobre unha ou dúas cousas, sino un pouco que se vexa o percorrido dos asuntos que a ti te interesan e que reiteras ou tratas con maior énfase. Si te parece ben este tema, me gustaría tamén comentar yo a un señor editor que ten unha editorial que publica moito en galego e que me gustaría tamén coñecer por que o teu compromiso neste caso coa edición en galego, amigo Xavier. Bueno, pues fundamentalmente por todo o que acaba de contar Antonio e moitas cosas máis, é dicir, é a nosa lingua maltratada, escravizada durante moitísimo tempo e que, vamos, temos que editar en galego sí, porque ten que ser que sí, porque esa é a identidade do noso povo, deste país, o sea, creo firmemente en eso. A pena é que hai xeneracións, como a miña, por exemplo, que non tivemos a sorte, efectivamente, de que dende o principio se nos enseñara na escola, se fomentara, bueno, todo eso xa é pasado, evidentemente, pero ahora temos a obriga de non só recuperala, sino potenciala hasta onde podamos. Desgraciadamente o que di Antonio, que as cousas non van demasiado ben, pero eu teño esperanza de que unha lingua tan bonita, tan, bueno, a mí personalmente, o digo sempre, non? Cando escoito un neno, canto máis pequeno, todavía máis, falar en galego me emociona. Cousa que non me pasa en castelán. E tamén o castelán é a miña lingua, sí. Eu, como Antonio, nací nunha casa onde se falaba castelán. Entonces, bueno, eso ten unha influencia tremenda, non? Pero está claro que estamos obrigados, é un deber cultural que fagamos todo o que podamos para recuperar a lingua. É ético, ademais, non? Totalmente. Non sei, se a túa editorial se negase a publicar en galego, sería algo terrible, non? Non entra na cabeza, pero non entra na cabeza. Pero quero dicir que hai editoriais que non se preocupan de... Pero para mí, personalmente, a editorial non ten sentido, de verdad, o sea, o digo como sinto, non tería ningún sentido. Pero hai unha cousa que tamén hai que ter en conta, e é que hai que comer. E a literatura en galego forma parte da economía galega. E a literatura infantil sigue tendo un lugar, é necesario, insisto, porque está no plan de estudos. Outro día falaba con Dolores Vilavedra, que é unha persoa que está moi no tanto de como evolúen estas cousas, e facíame unha reflexión que me fixo reflexionar, como debe ser.
ela que é bastante nisto, digamos, que moi ríxida, decía, pero mira, eu o que estou notando é que os adolescentes, por exemplo, e as adolescentes, que fan xa o bacharelato trilingüe, como se chame isto. Plurilingüe. No. Sí, bueno, que inglés, galego Plurilingüe. e castelán, leen como non líamos nós. É dicir, evidentemente, teñen moitas cousas que ler, coñecen e se manexan coa mesma soltura, igual de mal probablemente en inglés que en galego e peor que en castelán, pero para eles non é unha cuestión como é para nós, que é política, obviamente, é unha posición que isto é un dereito e isto hai que protexelo, e é unha posición política. Dentro do que, eso decía ela, dentro da normalidade hai unha convivencia e eles se comunican de moitas maneiras, tamén como se comunican máis no mundo digital que no mundo do papel. Digo isto porque é unha reflexión que non é miña, pero me chamaba a atención, porque tamén digo unha cousa, se non se merca, por moito que os escritores que irán escribir en galego, as editoras tampouco poden, ou si. Hai que partir dunha cosa, vamos a ver. Temos o número de persoas e de seguidores en galego que temos, que realmente é un nicho pequeno para enfrentarse a edicións. Que pasa? Que as cousas... Eu levo relativamente pouco tempo neste mundo da edición, 14 anos agora. Vas aprendendo a marcha, ¿no? Sobre todo cando empezas, como empecé eu, sin ter moita idea do que era o mundo da edición. Ahora as edicións son moi pequenas, é dicir, as editoriais hoxe non fan miles de libros como se facían antes, menos hoxe. Hai que asustar as tiradas ao que somos capaces de vender. De vender. Vale, pero sí é verdad que hai unhos costes que están aí sempre, que hai que contar con eles, que fagas un ou fagas 1000, van a estar aí. É complicado, o mundo da edición é complicada, sobre todo porque Galicia conta cun tecido de editoriais pequenas enorme, que eso é moi bo, eso é moi sano, ¿no? Porque hai moitas editoriais que están sendo moi libres a hora de editar. Eso me parece fundamental. Inda que non editen moitos libros ao ano, que teñen esa independencia de poder editar o que lles dá a gana, eu creo que a nosa editorial, con 14 anos editando, é unha das cousas, é un dos valores máis importantes que temos, que editamos o que nos gusta editar. Non estamos enganchados a ningún ferro que obrigue a que editemos algo. Eso, que ás veces pois non ten o resultado que nos gustaría, pero bueno, é tamén verdad que Elvira non está facendo libros moi comerciales. Non está facendo libros comerciales porque este mismo libro non é un libro comercial. Por qué? Bueno, porque isto é toda unha declaración de intenciones de Antonio García Teijeiro, que habrá xente que poda interesarlle, que poda fundirse, analizar todo o que este libro ten, que é moitísimo. Porque, fíjate, este libro naceu, como contei xa na presentación no seu día, de que eu teño a costume de que os fines de semana gustame ler a prensa en papel. Entonces, seguía a Antonio, de feito nosa amistad empezou por aí, pois porque seguía todos os artigos que saca en Estela, como seguía de outro que está aquí hoxe, que é Antón Beiras, porque o paso moi ben, tomando un café, leendo en papel. Bueno, pois un día, Antonio publicou un artículo sobre Luis Eduardo Aute, donde eu vin un montón de cousas, eu tuve a sorte de conocer a Aute tamén, e digo, nada, teño que poñerme en contacto con Antonio García Teijeiro porque non pode ser tanta coincidencia. Bueno, dende entonces, con algunha xente, pásame con máis xente, ler a prensa os fines de semana, ler estes artigos, para mí é unha ilusión. Pásame con Antonio, pásame con Antón que está ao fondo, pásame con máis xente, ¿no? Por qué? Porque ademais hai un valor engadido que para min é fundamental. Son xente que ten opinión e que toma partido polas cousas. Neste intre, tomar partido polas cousas a mí me parece necesario, obrigatorio, Antonio. É dicir, escribir como escribides vos, bueno, é aportar algo a este mundo tan raro que estamos a vivir. Pasamos a outro asunto que é unha constante en prácticamente todos os teus artigos e que no libro ten un capítulo especial, pero en todos os artigos, en case todos, hai algunha referencia á música que estás a escoitar, ou a música que te suxire algo, ou rematas, ou empezas coa música, ou dedicas íntegramente o teu artigo á música. En que medida a música é importante para crear no teu caso? Bueno, a música para min non só é fundamental
sino que é absolutamente necesaria. Eu sin música non podo vivir. Que o teño clarísimo, o dicen sempre. Por qué? Porque a música a min permitiume romper con cadeas que me estaban afogando. Que a miña ruptura social, digamos, o social familiar incluso, comezou coa música. E comezou con 4 melenudos, como lles chamaban despectivamente os maiores, de Liverpool, e que empezaron a cantar She Love You, pero claro, non quedaron en She Love You. Aquí, escoitar os Beatles para min foi pola súa presencia, polo que significaba en aquel momento, pola ruptura anterior con todo o que viña dado, para min foi o que se di agora unha epifanía. Agora empregase a palabra epifanía, unha epifanía, ¿no? E entón, pues tamén. E entón, evidentemente, a música entrou na miña vida. En momentos difíciles para min, soaba a música. En momentos importantes para min, soaba a música. En momentos de soidade, soaba a música. Eu fun buscando aquelas persoas que me estaban dicindo algo importante, ¿no? E iso para min foi necesario. Entón, se chegas á miña casa en calquera momento sin avisar, está soando música. Mentras como, música. Mentres fumo a miña pipa despois de xantar ou a cear, música. Desde que, cando me baño, porque de cando en vez deixo de ser ecoloxista e decido darme un baño, música. É dicir, para min a música, María José, foi todo. Entón, bueno, empezou con cos Beatles, logo chegou Bob Dylan, inclusión das boas letras dentro das cancións, e foi todo así, me dando. Logo viñeron os cantautores españois, veo Menos Serrat, veo Eduardo Aute, viñeron todas estas persoas que tanto fixeron pola democracia neste país, e que parece que agora algúns están máis calados do que debían, outros, desgraciadamente, xa non están aquí con nós, e outros, pois, foron sempre menos valorados. Pero é un pouco así, porque todo depende un pouco de que depende, pois, do mercado. Pero como chegaron dentro... Pero claro, e ademais é que eu teño un problema. Aquel día me botan de casa con toda a razón do mundo. No sé, non hai nadie por aquí que poda botar. Non sei, non. Pero cando me di, pero outro disco, o tengo unha enfermidade. Es así, non pode ser. O teu, ti estás enfermo. Dimo con agarimo, pero no fondo me está dicindo, para xa. Porque eu teño un problema, ademais. Non me gusta un tipo de música. Hai xente que lle gusta o jazz, escoita jazz. Hai xente que lle gusta o rock, escoita rock. Hai xente que lle gusta a clásica, escoita clásica. O problema son eu, que me gusta o blues, o jazz, a canción de autor, etcétera, etcétera, toda, ¿no? La clásica moitísimo. Eu necesito cada certo tempo escutar música clásica. Debussy están moi presentes. Debussy, bueno, Debussy, pero eu son máis beethoveniano, Sí, pero aquí falan moito de Debussy. Debussy, sí, porque en determinados momentos, pues está aí. Bueno, para min é fundamental. E da galega non dis nada. Da música galega non dis nada. No, digo como empecé eu. E entón, chegou a música galega, eu descubrina, para min foi moi importante, e teño na miña casa os discos de Voces Ceibes. Teño vinilos de Miro Casabella, dese Amancio Prada que soubo cantar perfectamente a Rosalía, que non creo que non hai ninguén que cante mellor que Amancio en ese sentido. Vinilos teño de Milladoiro, por suposto, teño vinilos de todos os grupos que foron saindo a determinado momento. Luis Emilio Batallán, ese por suposto é o gran disco para min da poesía en galego, Luis Emilio Batallán. Bueno, podíamos seguir dicindo moitas outras cousas, pero sinceramente a música para min é como unha arma de resistencia, de paixón e de gozo. E un motor para soportar o que vías desde a túa ventana en Rúa López Cineira. Efectivamente. A ventá, esta diestra está presente en moitos dos artigos,
e a molestia, o malestar de Antonio, digamos que se calmaba sempre cunha música que te axudaba a concentrarte e a escribir. E un libro. E dende a fiestra eu vía moitas cousas, e sigo vendo, porque sigo. Acabo de rematar o artigo que sairá o domingo este non, o domingo seguinte, que tamén vai levantar bochas para unha xente. Pero bueno, igual, total, a xente... Podes facer un spoiler, eh? No. E entón, pero o primeiro que vexo, sabes o que vexo cando me asoma a fiesta? O destrozada que Abel Caballero nos ten a Rúa Lope de Neira. Era raro. Horrorosa. Eu tireille e caeu. Horrorosa. No, eso quería decir, igual. Caeu. Si dis fiestra, vemos crítica, porque non recordo que esa rúa se arranxase nunca. E mira que levo moito, exactamente, debe de ser por iso. Está clarísimo, pero bueno, tamén te gustaba moito Bob Dylan. Bueno, Bob Dylan para mí é o mellor. Claro. Ya está. Bob Dylan e Paco, non? Bueno, Paco Ibáñez é outro. A ver, eu teño che calado, eu creo que os dous están aí, non? Vamos a ver, claro, no, é que non se poden comparar, non se poden comparar. Afectivamente, e polo que significa para mí Paco, é o músico que máis quero. E despois, O que máis te marcou, ademais, non? que máis me marcou e o que me ensinou, o que non me ensinaban os maristas, José, o sinto, pero é que saíu así. Lo que non me ensinaban os maristas, que había unha poesía prohibida, desprestixiada, afundida, non? E Paco nos dixo que a poesía era un arma cargada de futuro, e Paco nos dixo que como doen as palabras, e Paco nos dixo moitísimas cousas. Dende o punto de vista humano, Paco Ibáñez é a persoa que máis quero. Falei con ela hai uns días. O primeiro que me dixo, un canto me puxo, é o vento dorme nun dos piñeiros. O sea, a penúltima canción que fixera el sobre un poema meu. É increíble. Paco é o máis grande. Despois, a nivel humano, Luis Eduardo Aute, que comigo se portou, foi unha maravilla. No momentos que pasei moi mal, estivo sempre aí. Bob Dylan me interesa por todo o que significa, non como persoa. Bob Dylan non o quero. Con ese no hablaste, ¿no? Con ese no hablaste. No, con ese non. Ti tampouco, Bueno, estuve a punto. Efectivamente, con el non, ni me importa. Eu limítome a escoitalo, a ler as súas letras, a aplaudir algunhas cousas, criticar outras que non me gustan, por exemplo, cantar diante do Papa, como cantou, además de que Papa, ¿no? Porque se fose diante de Francisco se podía entender, pero diante de quen cantou eso era terrible, ¿no? Pagaban ben, pagaban ben. Eso sí, pagaban ben por 3 cancións. Bueno, está ben que lle quitase o Vaticano diñeiro, tampouco pasa nada, pero non me gustou. Bueno, entón, quero dicir... E un premio Nobel de Literatura? Para mí sí. Para min, mira, María José, a xente como me ten vencellado a Bob Dylan, que cando Bob Dylan gañou o premio Nobel, recibín unha chea de felicitacións no móvil de xente que non pensaba eu. Non o sabía, pero intuía, Pero intuía. Eu creo que me felicitaron máis cando gañou Bob Dylan o Nobel que cando gañei eu o Premio Nacional. Eu creo que sí, porque bueno, pero... Poderías ir ti a recibir o premio Nobel, el non quixo ir? Bueno, pero mandou a unha persoa que eu admiro moito, que é Patti Smith. Sí. Pero, bueno, efectivamente, tes razón. Eu non iría, Eu non iría. É moi bonito aquí, dedicaslle un artigo a George Brassens, Claro. E faz referencia á parte das súas letras. Sí. Fago bailar as palabras, iso faime vivir. Identificaste, verdad? Claro. O único que nos queda da civilización é a poesía. Non son un home amargado, senón melancólico, porque o mundo non me agrada. Claro. Esa fiestra. Esa fiestra. Efectivamente. E además es que subscribo todo o que di, por eso puxen, Sí, no, é que é moi bonita esta recopilación. De frases, non? Sí. Del que me gustou moito. De textos, sí. Eu quedome personalmente con este. O único que nos queda da civilización é a poesía. É un pouco... Para mí tamén. Non sei, finalmundista ou como se chame iso. Catastrofista, pero... Bueno, é unha maneira. Moita forza para, por lo menos, sinalar, non? Que quere dicir de chamar a atención. Bueno, George Brassens, eu escoiteino hai moitísimos anos. Dicía que me gustaba a canción de autor. Non só española, senón... Eu empecé escoitando Mustaquí. Despois pasei a Jacques Brel,
que ainda que non era francés, pero cantaba en francés. Despois descubrín a Leo Ferré, e entre todos esos sobresaía Georges Brassens. E Georges Brassens creo que era un auténtico, unha persoa disposta a derruir todo aquilo que non lle gustaba, a ser crítico, pero un crítico en determinados momentos que botaba fume, non? Que botaba lume, noutras veces moi sarcástico, tremendamente sarcástico, cunha maneira de decir a canción, bueno, pois eso, acompañado dunha guitarra e pouco máis, chegaba moi fondo, non? A min é que a música francesa tamén me chegou moi, pero que moi fondo. Que pasou? Que pasou entón? Que inda por riba, cando coñecín a Paco Ibáñez e tiven a sorte de coñecelo persoalmente, Paco Ibáñez dixo, o mellor compositor da historia, para él, claro, é Georges Brassens. El sente por Georges Brassens unha admiración brutal, e dende entón dixen, bueno, pues mira, non, tampouco es que oía mal. Logo, por outra parte, a Susi tamén lle gustaba moito Georges Brassens. E entón, bueno, pues son cosas que van unindo, pero me gusta moito o seu pensamento. Un pensamento un pouco anarcoide, non? Pero que realmente di cousas que che fan pensar. E eu xa estou farto das frases bonitas. Eu quero frases, textos, palabras que me fagan pensar, que me fagan reflexionar. Por eso te gustaba tanto e te gusta Celso Emilio Ferreiro. Pois sí, e a ti. Sí, pero que estábamos Por falando de iso, ti agora. por iso. No, pero Agora falábamos eu, de ti. o primeiro libro que escribí sobre Celso Emilio Ferreiro, que lín sobre Celso Emilio Ferreiro, foi o voso. María Sempre lle José. digo a ese editor que tes aí ao lado que por que non o reedita, pero agora que non está, comento a ti por si consigues. Edito o cal. Non te preocupes, pero é un libro que debía ser No, reeditado. sí, eu tamén o creo, pero E bueno. ademais agora que ese señor ademais está reeditando cosas de Celso Digo Emilio. eu, pero bueno, non se dá por aludido, entón non vamos No, monopolizar. ás veces os editores son xordos. Mira unha cousa, en outra ocasión xa falamos de Celso Emilio e eu quería hoxe falarte de outro escritor do que ti falas aquí. Compartimos totalmente admiración por él, pero que ideolóxicamente está no outro extremo, como Álvaro Cunqueiro. Pois exacto, sí. Entón é interesante tamén saber que non somente nos gusta aquilo que coincide coa nosa maneira de pensar, sobre todo política, socialmente, Exacto. que hai un arte en sí mesmo no feito de escrita, da literatura, que pode chegar a ilusionarte, a enamorarte e a facerte seguidor de alguén tan raro para a nosa xeración como Álvaro Cunqueiro. Eu tamén son absolutamente admiradora del. Por que te gusta Cunqueiro? O primeiro que teño que dicir, eso que acabas de dicir, a min pareceme que se vai conseguindo cos anos. Nun principio ti estás en contra de todos aqueles que din cousas que a ti non che gustan. Pero a medida que vas lendo, porque claro, aquí toda a base é ler. Claro. Se a xente non lee, estamos perdidos. Bueno, pois vas lendo, vas madurando, vas entrando, vas coñecendo, vas vendo que lecturas realmente pagan a pena e cales non. Vais aquelas que che fan medrar por dentro. E entón chega un momento que o ideolóxico perde o sentido. Diante do que se escribe. E para mí, descubrir a don Álvaro, como lle chamo eu, foi algo impresionante, porque foi, digamos, que foi a beleza literaria, a beleza imaginativa, o creador dun universo que non existía, e que de alguna maneira eu creo que é un precursor, senón do realismo máxico, non? Eu recordo... Eso está demostrado. Está demostrado. Eu recordo que o Pen Club fixo nunha ocasión, hubo unhas xornadas en Santiago sobre Cunqueiro. Bueno, total que a mí me convidaron a que durante o almorzo eu lese un texto sobre Cunqueiro. Sobre. E na mesa do almorzo estaba María Esther Vázquez. María Esther Vázquez era a secretaria, bueno, o apoio literario e tal de Borges. Bueno, foron parella, non? Bueno, non sei se foron parella, a verdade é que moito non me fixo diso. Non sei se foron parella, porque Borges era un tipo tan especial. Ela é galega, non? Pois tampouco que sei. está en Argentina esta idea Está en Argentina, pero de que os grandes autores argentinos tiveron sempre o seu carón
algunha muller galega na condición que fose, pois de compañeira, de... Xa, pues non, E é o caso de Cortázar, e é o caso o que sí, dende logo... de Sábato, por exemplo, Que non? sí. Sí, perdón. Sí, sí, no. O que sí, dende logo, podo dicir que era unha muller que bueno, sabía de literatura unha barbaridade e que realmente, unha vez que deixou a súa relación como o que Borges morreu, que deixou a súa relación, en fin, cando tal, escribiu, bueno, aparte escribiu unha biografía sobre Borges moi interesante, e ela, cando me sentei, porque entendeu todo, o sea, que igual tiña... Cando me sentei, despois da lectura, felicitoume, claro, e díxome eso, creo que está moi claro que cando se fala de realismo máxico hai que falar de Álvaro Cunqueiro. Álvaro Cunqueiro, para min, eu sempre dixen, que si chega a ser inglés, estaría nas altos... Bueno, debemos saber que Álvaro Cunqueiro é non sei se é o máis, pero un dos escritores de España, no seu conxunto, Sí. A quen máis teses de doutoramento se lle dedican nas universidades de todo o mundo. Xa. É dicir, a súa obra ten unha proxección universal que aquí o mellor non todo o mundo coñece, pero é extraordinario realmente. E o propio García Márquez, todos coñecemos a anécdota de que cando vio visitar Santiago, porque el decía que Úrsula, a de 100 anos de soidade, estaba baseada na súa avoa, galega, e tiña interés en coñecer Galicia, pois coñeceu, non coñecía, parece ser ben a obra de Cunqueiro, e el mesmo dixo que, sen dúbida, ese era o antecedente do que lle achacaban a él, e contemporáneamente pois era contemporáneo de Alejo Carpentier, que tamén falaba do Real Maravilloso e andaba por aí, non? Entón, a mí me parece moi ben que a literatura teña corpo por si mesma. O que pasa que, coñecendo a Cunqueiro, como tivemos ocasión de coñecer, polo menos eu bastante, teño a sensación de que era unha persoa que vivía nunha enorme contradicción, buscaba coartadas para moitas cousas e era, sobre todo, supervivinte. Con iso, eu creo sinceramente que o obxectivo supervivente é o obxectivo que eu lle poñería para xulgar a súa actitude cívica, para entendernos, non? Pero bueno, eu perdeu eso, a mí a verdade que me parece, é un momento en que, como ti decías, separamos unha vida de... Por exemplo, eu odio a Vargas Llosa. Pobre, que en paz descanse. Sí, eu odio a Vargas Llosa. E digo sinceramente, odiar, bueno, é unha palabra, pero sí, porque hubo cosas que me facían odiarlo. Pero teño que recoñecer que como escritor, durante unha época, bueno, claro, pero sobre todo as primeiras obras, extraordinario, era un escritor extraordinario e que ten cousas moi grandes. Entón, bueno, pues cheguei, antes de que morrese, cheguei a comprar 2 ou 3 libros que non tiña del, que me apetecía ter, porque sabendo, como saben os meus amigos, que eu poño verde sempre, non? Que sempre tiro a dar... Bueno, unha cousa é a persona social. Bueno, por iso, pero que dice que a madurez ven aí, non? É importante que saibamos distinguir. Se falamos de literatura, outra cosa é que diga, este tío me cae tan mal, hai outras cosas que me interesan que non o leo. Bueno, pero eu creo que se perdemos a lectura, ou se perdésemos a lectura de Cunqueiro, estaríamos orfos literariamente. Bueno, que nos... En fin, outro día falamos máis de Cunqueiro, porque eu agora quería falar de algo que tamén está moi presente aquí, está presente en ti, que é o Celta. É dicir, o Celta que é agora mesmo o Celta, un refugio non, unha plataforma enorme do galego, porque esta nova presidenta está tendo unha xestión que claramente marca por aí, é sorprendente, pero é así, e está atopando unha resposta ferviente, fervoada, dun público que vai basicamente para poder cantar o himno do Celta en galego, para poder sacar a bandeira e para ver un bo partido de fútbol, non? E para decir al trinón. E tamén, é dicir, xadevos iso no estadio de Balaídos, é unha circunstancia social moi interesante, non? Sí. Por que eres tan futbolero? Bueno, sí, non. A mí o fútbol sempre me gustou de pequeno, era o deporte nacional, é dicir, que eu xogaba o fútbol, anda que eu xogaba balonmán. Bueno, o certo é que eu tamén xogaba fútbol e fichei polo Celta Juvenil. Pero realmente, para min, o Celta é un sentimento. É un sentimento, como lle chamo, azul celeste. Meu pai levábame, e era unha das cousas que me unían a meu pai. Despois houve outras que me separaron nese sentido, non?
pero me unía a meu pai. Os recordos familiares en Balaídos, oindo o partido do Celta e tal e cual, para min foron moi importantes. A min gustame o fútbol, pero non me gusta o que rodea o fútbol. Creo que eso tamén queda moi claro en algúns dos artigos que eu escribo aí. Cada día me dá máis noxo o ambiente do fútbol. Pero é certo que dun tempo a esta parte, e que coincidiu coa chegada de Marián Mouriño, teño que recoñecer que hai un ambiente entre a mocidade, sobre todo, de galeguismo. Ainda que non falen galego. No, ainda que logo non falen galego, pero é como unha caixa de resonancia. E entonces a min emocioname. Bueno, a verdade, que eu creo que o fútbol cada día é peor a todos os niveis. Pero eu vos podo dicir claramente, que o mellor dos partidos do Celta é cando se canta o Oliveira dos Teganos. Iso non falla nunca. Depois o Celta poderá gañar, perder, poderá xogar mellor, peor, tal, pero esa Oliveira dos Teganos é auténticamente emocionante. E ti, como non vas ao fútbol, que é de televisión, non o vives. Claro, claro. Un día fun o partido contra o Villarreal e a verdad que intentei gravar para mandarlo a Clara, porque a veces fala de eso, que o fútbol e que ten ese sentimento, ten esa masia de non só un deporte complexo, hai que ter unha técnica moi depurada, ese ver a todo ese Balaídos coa bufanda, e cando mete gol que pone, joda, é un... No, pero sobre todo o principio é impresionante e ademais, mira, eu nunca pensaba que ese himno poidase prender tanto na xente. Sinceramente, teño que recoñecer que... Nada de nada. No, é verdad. Teño que recoñecer. En cambio, é que é precioso, é que soa... É precioso, sí. Soa, é que unha pasada. O mellor momento dos partidos, Alberto, é ese. Para mí, eso non é unha cosa. Para mí, que son profesora, a mí o que me está encantando é ver a canteira celeste, as novas xeracións do Celta, e as roldas de prensa, cando lles vai o da galega, falan todos en galego. Que iso non pasaba antes. Iso é moi importante. Iso é moi importante nos meus alumnos, sabes? Eu teño un fillo que se fixo unha tatuaxe, casi morro, porque me dixo, me fixo unha tatuaxe. Pero me consolei porque fixo a Cruz do Celta e porque puxo na delicia son celeste, celtista no padecer. Eu estaba contenta porque fixo un galego. Efectivamente, Esther. Por eso, algo está calando. Por eso estou dicindo. Solo lle falta a presidenta que todavía non a escoitei falar en galego. Non sei se fala galego ou non. Pero sí que é verdade que é tan importante esa semente que meteron aos do Celta, porque eso é para todo o mundo. Eso se ve en todo o mundo. Hai pouco tamén unha conferencia dun chaval que empezou xogando no Santa Mariña e acabou xogando en Nova York, porque foi emigrante cos seus pais, e contaba que el empezou a falar galego en Nova York, non en Vigo. Aprendeu a falar galego en Nova York. Por iso que a repercusión para todo o mundo é grande. É grande. Outra cosa é todo o que rodea o fútbol, que eu estou asqueado, cada día me gusta menos. Cada día gustame menos, de verdade, cada día é horrible. Todos ese entuzo alrededor de dos equipos, estos. Oxe, había un árbitro, además de Burgos Bengoechea, un árbitro que vai pitar a final da Copa. Da Copa, nada, Copa do Rei, que é eso, Copa do Rei? Da Copa. Mañá, creo que mañá, non? Sí. Mañá, caíron esas lágrimas porque estaba farto de que a seu fillo na escola lle chamasen que dicía que tiña que seu pai era un ladrón porque roubaba os partidos aos equipos. Eso pareceme terrible, non se coida nada. Aínda que ese non é un problema de fútbol, é un problema social. Que pense que é un problema de fútbol e que quere botar fora balos fora. Un problema social que se reflicte aí. Como cousa boa, ese galeguismo que reflicte, creo que o Celta é un equipo que neste momento representa certos valores. Está dando unha batalla interesantísima, justamente na cidade que teóricamente menos galego se fala, donde menos se fala a xuventude. Esta reacción, vamos ver o que dá de sí. Está a conseguir, e fun moitos anos a Balaídos, fun moitos anos socio, he vivido moitas
boas tardes e malas tardes en Balaídos. E creo que ahora se dá algo que non se deu antes, que é moi importante, que por primeira vez ese galeguismo que podíamos chamar, a xente empeza a ter orgullo de marca. Eso é moi importante en calquera entidade. O prestixio, ti falas disso. Claro, sentir orgullo polo Celta e que a xente salga por aí e diga son do Celta é algo que non pasaba dende fai moito tempo. Si había unha afición que eran os de sempre, pero esa xente nova encontra no Celta algo máis que fútbol. Con ese himno, con ese movimento de xente, bueno, é moi importante. Sí, sí, porque ademais ese algo, esa diferencia aí justamente que antes, nos tempos de Víctor Fernández, na época gloriosa del gran Horacio Gómez, que sentía unha enorme satisfacción porque o equipo iba ben, pero nesa época sí, a xente estaba moi contenta. Eu recordo cando fui recoller o premio Pier Paolo Bergerio a Italia, fixemos unha escapada a Venecia, subimos como vos turistas nunha góndola, e o gondoleiro o primeiro que nos preguntou é onde éramos, non? Nos dixemos que éramos de Vigo, e dice, Vigo, Celta de Vigo, Mostoboi, Carping, non sei que. Daquela fora increíble, pero iso era así. Pero hoxe en día non, hai algo máis que todo iso. Hai un sentimento azul celeste do que eu te falaba. Hai un sentimento azul celeste, pero hai un sentimento galeguista en a xente nova. E iso a min encántame. Creo que son os que están sostendo, porque non te creas que a xente maior non pon unhas caras a veces así ao meu lado, hai unhas caras cando din altrinón e cando din cousas en galego. Hai unha cousa moi interesante, ademais, que icónicamente, simbólicamente, o nome do equipo Celta e a bandeira, cos colores da bandeira galega, contribúen a que isto sexa verosímil. É dicir, non resulta tan forzado como podería ser se fose solo unha operación de marketing, que sen dúbida é unha operación de marketing, pero benvida sexa. Totalmente. Eu querería rematar as 9 para que poda falar o público contigo. Entón quedan 5 minutos, en 5 minutos tens que resolver o tema do mar e o tema de Moraima. Bueno, o tema do mar, os que me coñecen saben que sen mar non podo vivir. Os meus mellores recordos, as miñas mellores lembranzas da miña infancia foron do mar. Eses días de vacacións soleiros en Balaídos, en Samil, era unha cousa verdadeiramente que aínda me emociona por dentro. Ese embruxo que o mar posúe para min e que posúe dende sempre foi algo que me quedou grabado de tal maneira que eu non podo vivir sen o mar. E o mar, ademais, é un digamos que un tema tamén moi interesante desde o punto de vista literario. Claro, e en Galicia. Aquí en Galicia, eu, por dicir alguén, digo a Bernardino Graña, que era un dos poetas do mar, Manuel Antonio, que tamén foi outro, as cantigas efectivamente, as cantigas. E logo, pois un poeta que a mí me influiu moito, como Rafael Alberti, non? Que ese Marinero en tierra que foi un dos primeiros libros que eu lín de poesía en castelán e de Rafael Alberti, pois me marcaron moitísimo. Entón, eu onte bañeime en Samil. E ademais faz a foto periódica para que teñamos constancia de que é verdade. Claro, agora... Non tes frío? Non. Non. Agora ven a parte do Pero, María Xosé, podo che dicir que ahora xa non verás máis. Porque ahora en abril, maio, xullo xa non ten mérito. Non, xa, é que en O decembro. que ten mérito é en novembro, decembro, xaneiro, febrero. Ahora para que vos poñas a ser... Eres un presuntuoso. Hombre, algo hai que ser, non? Non moito, pero bueno. Eso, pois, o mar para min, se repito, eu non podería vivir nun lugar onde non houvese mar. Claro, se me quedara máis remedio, teria que vivir, pero afogaríame, sinceramente. Bueno, eu dixenche que Moraima, houberame gustado tamén comentar algo, porque ti fas aquí unha alusión a Medellín, e sabemos que tes familia en Estados Unidos, unha familia moi querida para ti, e me gustaría coñecer a túa opinión, non política puntual, que eso xa, sino en realidad das relacións de Galicia con, pero tal vez para a seguinte presentación que fagamos, temos que ter algún tema. Moraima. Temos algo de Moraima? Hombre, como lo vou decir? Moraima foi durante un tempo unha segunda nai para min. Pois, eu sei, no, pero... Unha segunda nai para min, así de claro. Porque a coñecí nunhas circunstancias gracias a Susi,
como casi todo o que me pasa, porque se non digo iso ademais non se sente feliz, porque é verdade. Doulle eu. Dasme ti tamén, non? Ti tamén estás del lado das mulleres. Total. Bueno, desta en particular, sí. Bueno, pois Moraima para mí foi unha muller extraordinaria. Eu admiraba profundamente a Celso Emilio, eu quería facer un libro sobre Celso Emilio, porque me propuxeron unha cuestión e tal e cual. Como xa lera o voso libro, e xa estaba empapándome, chupándome muitísimo en todo aquilo de Celso Emilio, pois claro, non coñecín a Celso. Eu tive a mala sorte de non ter coñecido a Celso, morreu antes de que eu puidese coñecelo. Pero as circunstancias levaronme a Moraima, gracias, repito, a Susi, que se enrollou con ela e tal, e non sei que, lle vendeu tal, por teléfono, en fin, non vou contar esa historia outra vez. E hubo un amor profundo entre nós os tres. Eu non sei se os fillos mesmos se sentirían un pouco celosos. Problema que terán os fillos. Non sei. Ela estaba contenta. Pero ela estaba feliz con nós, e nós feliz con ela. O mellor arroz con leite que tomei na miña vida, tomei na súa casa. Era asturiana, Claro, era asturiana. Contoume moitísimas cousas coas que estaba de acordo eu ou non, porque sempre falaba moi ben de Cela, pero a min eso non me convencía. Pero o amor que tiña por Celso Emilio, a importancia de Moraima en Celso Emilio... E que era recíproco, ele estaba totalmente enamorado. Totalmente, pero eso salvou en moitas oportunidades. Estivo a pé do abismo moitas veces. Exactamente, estivo, e ti o sabes mellor que a min, bueno, estivo ao pé do abismo e Moraima sempre o rescataba. E Moraima sempre tiraba del. E foi a súa inspiración. Que foi a súa inspiración. Eu creo que a patria, por decirlo así. E claro. E o amor. E o amor. Sí, e aparte o amor a Moraima, que non hai máis que ler onde o mundo se chama Celanova para entender esos poemas de amor. Porque claro, cando eu falo de Celso Emilio, así o comento, todo o mundo está pensando en Non a noite de pedra, que sí, está pensando en Vías ao País dos Ananos, a poesía máis política, non? Incluso o Cabronario. Pero era un poeta de amor maravilloso. Pero eu sempre poño noutro lado a faceta de poeta amoroso de Celso Emilio Ferreiro. E Celso Emilio Ferreiro foi un gran poeta amoroso. E iso debe yo, evidentemente, a súa vea claramente poética e o amor que sentía el por Moraima e por Moraima por el. E nós, por Moraima, sentimos un amor moi profundo. Mira, con isto remato, cando se presentou na Fogueira dos Versos alá no ano 1996, Moraima veu a presentación e foi a xente marchando e quedamos Susi, Moraima e máis eu ali ao pé do Corte Inglés, porque se fixera no Corte Inglés, e nos dixera, bueno, pois agora cando pasen estas festas quedamos e falamos e ceamos e non sei que, e falamos de proxectos e tiñamos esa ilusión hasta que a morte pois coutou esa ilusión e quedamos orfos. Eu morreu miña nai con 9 anos eu e quedei orfo. E morreu Moraima sendo eu xa adulto e tamén quedei orfo. Sempre escribirei, valorarei e quererei a unha persoa como Moraima. E me dame igual que o critiquen, que non a critiquen, que digan cousas, dame igual. Diante miña, prohibido. Pois eu con vos. Aplaudímolo. No. Ahora vamos a hacer comentarios, pero ahora vamos a temos tempo para que faledes. Hai unha moza moi riquiña que eu teño moitísimo agarimo dende que a vin por primeira vez, que veo a un curso que eu daba de esos da Deputación de Creación Literaria, de Creación Poética, e dentro do primeiro momento de que teime que esa é unha rapaza diferente. Está aquí? Está aquí. Que levante a man. Coa súa nai, ademais, co seu mozo. E entón eu dixenlle, mira, Noa, chamase, ademais, como me decía, e Noa García, curiosamente, chamase Noa García, igual que a miña filla. Bueno, pois eu dixenlle, Noa, eu quixese que ti dixeses algo, preguntases algo aos que estamos aquí, que de alguna maneira, pois, estiveses presente. Porque é unha persoa que eu vin como funcionaba cos seus alumnos, que fun o Álvaro Cunqueiro, era, non? Non, Carlos Casares, outro dos que, exacto, outro dos meus. E como traballaba a poesía, como os motivou.
e a verdade que sendo además alumnos de bacharelato xa eran, non? Sí. Non era tan doado, logo viñeron aquí a unha presentación, bueno, unha persoa especial. Dende ese momento, pois, para eu collelle moitísimo agarimo e moito respeto, ademais, porque escribe moi ben. E entón, bueno, díxenlle, mira, me gustaría que si ves con David, que é o seu mozo, e ainda por río a súa nai, que é moitísimo mellor aínda, pois, se apetece comentar algo, dicir algo, participar desto ou disto, porque pois me gustaría moitísimo, porque pagas a pena. No, antes no hai remedio. Moitas grazas por as palabras que, bueno, exceden a realidade, pero bueno. Iba a pensar nunha pregunta ou nun comentario sobre o libro, pero pois a medida que fun lendo pensei que o máis adecuado quizás sería recopilar as ideas que me viñeron a min sobre o libro nun poema. Vente para acá. Vente para acá, vente para acá. A ver, ¿esto puede funcionar? Ahí, ahora. A ver, entra de aquí. A ver, prueba a voz. A ver, prueba. Hola, que tal? A ver, outra vez. Hola. Sí, está. É mellor que o collas ti coa man dereita, vale. que cho poñas esta distancia Exacto, da boca. Vale. Aí, profesional. Aí. Pois nada, o poema é, bueno, unha especie de biografía túa. Miña. Sí, unha especie de biografía, humilde. Porque, bueno, a min marcoume moito, o sea, hai moitos feitos da túa biografía, por exemplo, as referencias que tes literarias e musicais de Ibáñez, de Aute, que me marcaron moito, porque son artistas que a min tamén me encantan, pero tamén me marcou o feito de, bueno, do teu encontro co galego, esa ruptura, bueno, coa lingua e tamén ideolóxica, porque eu tampouco empecé a falar galego dende nena, foi tamén posteriormente cando adoptei ese compromiso. Entón, o poema naceu desa idea, como desa ruptura. Vamos a ver. Sí. O vento arredou as palabras coas que el soñaba, verbas que eran espellos e fiestras, verbas que soaban a música, a poesía e a franqueza. Mais a súa identidade foi revelada coa sabedoría dos cantautores e a maxia das bibliotecas, lugares nos que evadirse da norma militar infesta. Abrigou o galego, lendo e divulgando os versos de Rosalía, Casares e Cunqueiro. O gran fabulador galego recoñeceu a súa mestría literaria e dende esta declaración loitou en cada latexo, en cada poema, contra as feridas das guerras e as máscaras do terror. Eu, sentada diante da fiestra, agardo por eses domingos nos que chega como unha respiración nibia a caricia dos teus artigos. Un encanto. Bueno, pues muchas gracias. Muchas gracias porque realmente tiñas que facer algo. Tienes que estar presente sempre. No, que va, que va. Gracias. Empezad a disparar. Bueno, Non temos toda eso, a ahora noite. si queredes facer alguna pregunta, hasta me acordo, non me acordo. Mira que me son así pegando. A ver, podemos facer alguna pregunta? Aquí por certo, vou empezar eu facendo unha pregunta Así me gusta. a Javi, a Xavier. Xavier, cando vas publicar o libro de Perozo e María Xosé Porteiro sobre Emilio Ferreira? Que cousa máis rara lle estás a preguntar? Son así, eu xa estaba acostumbrado, tranquilo. Que sepades que empezamos ahora en Elvira, en breve, en cuestión dun mes ou así, vai a salir o primeiro, temos unha colección que se vai a chamar Moraima, e o primeiro libro é un poemario de Celso Emilio, inédito, na maioría dos poemas, algún foi quizá editado en algunha revista no seu momento. O título, o poema que dá título é Pido unha patria ao mundo, nunca máis acertado, máis propicio que neste tempo que estamos a vivir, non? Con todo o que está acontecendo, ahora me ven a mente, porque me ven todos os días, non? O tema palestino, non? Que é un tema que, por lo menos para min, supoño que para a miña generación, é algo traumático, que isto se este repetindo novamente, porque se está repetindo, isto é unha historia antiga xa, non? Por non entrar moito neste tema, que podía falar, si atopo esa relación
que me inspira Celso Emilio cando dice dende o exilio, dende Venezuela, pido unha patria ao mundo, non? Eso que está pedindo os palestinos agora. Están de pedir axuda ao mundo e o mundo está dando a espalda. Pero bueno, ese é un tema. Hoxe é un día bonito, para mí sempre bonito o 25 de abril, porque esa revolución vais a editar. Non te creo nada. Promesas maiores me teñen feito incumplidas. De momento saí pola tangente. Esa revolución portuguesa, a revolución escrave, eso é... Bueno, a min venme influído porque na miña casa, meu pai, un republicano desos con todas as letras, a revolución portuguesa creo que foi, visto ahora dende aquí, quizá a única satisfacción grande que levou como republicano polos seus principios, porque creía nesa revolución donde non había un tiro e, sin embargo, se cambiaba un país. Cousa para él diferente, meu pai xa morreu, foi ver pasar os anos, en os últimos, o que estaba a acontecer neste país, ¿no? Donde todavía os mortos siguen nas cunetas. Ese é o país que temos aquí. Entón, lembrome moito do meu pai, porque seguramente a todos nos pasa que decimos, bueno, meu pai é maior e tal, a mellor é que tamén eu me estou facendo maior, non? Pero moitas das cosas que el decía que verdade son. Entón, o 25 de abril na miña casa sempre foi unha festa. Era un día especial para todos, sobre todo para meu pai, pero para min tamén dende fai moitos anos. De aí que hoxe pois nos reunamos aquí, charlemos un rato e poñen a música, efectivamente, para que podamos cantar isto tan... Non, Queres máis preguntas? Alguna pregunta máis? A ver, Luisa. Alba, alguna pregunta? Tú que non sabes nada, así. E ti, Susi, que é alguna pregunta? Está Luisa pedindo palabra. Mira, eu quero che facer unha pregunta. Ala, como me fixeches abortar. Non, agora vou che facer unha pregunta. Coñecémoste como poeta, como narrador. Como faz agora para facer artigos de prensa, que penso que non ten nada que ver coa narrativa? E para cando o teatro? Bueno, eu, a verdade é que os meus artigos intentan ter un certo tinte literario. Sempre digo, e dixen, bueno, cando se falou de que estes artigos non son do agora, non? Non son do presente. Son do pasado pensando no futuro. Son do presente pensando no futuro, pero sempre pensando no futuro. Pero todos teñen que ter un certo toque literario, mesmo poético moitas veces. E ademais teñen que ter todos, ou case todos, unha referencia tanto literaria como musical. Cando eu poño aí unha canción de un disco, é para que se coñece ese disco. Cando poño un libro que estou lendo neste momento, é para que se lea ese libro, ou, bueno, para que a xente saiba que existe ese libro. Eu, no último que fixen, dedicado a Paquita la Culona, Franco, puxen, que estaba lendo, e ademais é certo, a biografía de Julián Casanova Franco, que era un libro que a mí me parecía fundamental que se leese, que se estudase ou que se comentase nas escolas, nos institutos, máis ben, para cambiar dunha vez por todas esa dinámica branca de non falar demasiado do pasado e seguimos e blanquear como están blanqueando la figura de Franco e de la dictadura. Que ver a rapaces novos con la banderita de España dicindo que con Franco se vivía mellor e que o tomas como un chiste ou tes que pensar que pasa aí dentro, non? Que pasa aí dentro, non? Bueno, pois a min gústame eso, Arantxa, gústame facer un artículo de algo que pasou, nunca o faría porque non sei. E con respecto ao teatro, eu respeto tanto o teatro, veo que está tan maltratado o teatro, tanto a nivel infantil juvenil como a nivel xeral, que a xente o pasa canutas para poder facer teatro.
Respeto tanto que nunca escribiría unha obra de teatro porque eu non estou preparado para escribir unha obra de teatro. E así claramente teño que dicir que a xente, que hai moi bons dramaturgos en Galicia, e para os nenos e nenas tamén hai, magnífico Raquel Castro, por exemplo, hai xente que escribe moi ben teatro para nenos e para nenas, Labraña, por exemplo, Carlos Labraña, hai xente que escriban eles. Eu escribo o que sei. Eu non podo resistirme a comentar algo que sempre autocítome agora mesmo, vou autocitar. O surrealismo forma parte da literatura. Claro. Hemingway, Dos Pasos, Claro. Manolo Rivas, Blanco Amor, Bueno, Carpentier, todos. é dicir, é un capítulo máis, é un estilo máis, E te quero evidentemente, dicir, non? o que eu quería dicir é que Antonio é escritor. Aí está, Escribe correcto, poesía, escribe dalle igual, narrativa, sí, escribe artigos, o sea, escribe. Opinión é unha... a min o que máis me gusta do xornalismo sempre foi opinión e reportaxe. E ambas as dúas teñen moito que ver coa literatura. Porque en 2.500 caracteres, ou mellor, ou en 3.000, tens que sintetizar algo, transmitir algo e que a xente lea de principio a fin, que o mellor non é tan fácil, non? Pero bueno, aquí temos algo así, como se foran capítulos, estes artigos son capítulos dun libro que ten unha coherencia a sí mesma, non? Sí, penso que sí. E aí está. Quería falar, Luisa. Luisa, como non te poñas firme, non te deixo falar. Tampouco é tan importante, pero nada, eu agradecerlle a Antonio. E ti acabas de falar de coherencia e eu quero recordar un feito de hai 30 anos, que non sei se ti recordas. En Coruña? No, Aquí. aquí en Vigo. Facíamos unha xuntanza que se fixera en distintos sitios de España de mestres de educación infantil. E tocou facela en Vigo, fixemos ali arriba no conservatorio. Oh, perfectamente. Sí. Pero foi precioso aquilo. E entón eu chameite para que viñeras. Teño que decirche que o anterior que chamáramos fora García Márquez e non puido vir. Bueno, sempre hai un segundo García para... Estivéramos falando coa súa representante en aqueles momentos en España e non lle coincidía. E entonces, bueno, había unha comisión de, bueno, provincial de sitios de España diferentes, entonces eu propuxe, dixe, bueno, pero podía ser alguén galego, non? E entonces propuxe, chameite a ti, e viñeches ti, e fora precioso, porque falaches da túa poética, de como concebías ti aquelo, era xornada sobre lectura e escritura en educación infantil, e fora no conservatorio. E desde entón para mí quedaches como un referente, que sigues sendo sin, bueno, cada vez medrando un poquinho máis. Entón simplemente agradecerches a coherencia, quería comentarlo xa aquí. Pues moitas gracias, Luisa, porque agora non me acordaba diso, pero en canto me dixeches que fora ali efectivamente no conservatorio, pues sí, además, e logo xente que me escribiu e tal e cual. E que éramos 300 e pico 300 e pico de persoas, sí, das conferencias así, bueno, porque era en plan conferencia así, máis grandes, pues non sei, quizáis despois da de México que había 700 persoas, quizáis fuese a máis, e foi precioso, precioso. En esta tiñamos a unha gran muller que morreu hai pouquiño, Emilia Ferreiro. Emilia, sí. Unha maravilla na Sí. alfabetización. Unha persoa Pois mira, a nivel mundial recoñecida. Unha cousa máis que... Eu outro día iba paseando eu con Susi. E tamén outra vez iba paseando con Alba. E dixenlle a Susi, se me poño a pensar cantas cousas levo feitas eu alrededor da literatura infantil e juvenil. Pero tantas e tan diferentes. Porque eu son unha persoa tímida. Eu non son unha persoa tímida. O que pasa é que son decidido. Eu recordo que cando me chamou Brancana Roch para facer uns másters para profesoras e profesores latinoamericanos en Santiago, eu dixen, pero onde me estou metendo na universidade? De alguma maneira, se eu son un mestrillo, un mestre, pero eu dixen, pois sí, a ver que pasa.
E a verdade é que fui moi feliz porque teño incluso contacto con algunha xente aínda desa época. Entón, efectivamente, isto que me acabas de contar foi moi feliz, Luisa, de verdade, porque o tiña esquecido desde o punto de vista agora, non? E moitas gracias a ti por ser tan amable e estar aí sempre o pé do canón aí agora de presidenta do Ateneo. Algúnha máis? Estamos a tempo porque vaise nos poñer rancia a canción. Van ser as 12 e non a vamos a cantar. Veña. Cantámola? Veña. Quen empeza? Quen empeza? Quen sabe empezar? Dalle. Grándola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é que máis ordena dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é que máis ordena, terra da fraternidade, grándola Vila Morena. en cada esquina un amigo, En cada rostro igualdade, grándola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, grándola Vila Morena, en cada rostro igualdade, o povo é que máis ordena. a sombra dunha ciñeira que xa non sabía idade, xurei ter por compañeira grándola túa bondade, grándola túa bondade, xurei ter por compañeira a sombra dunha ciñeira que xa non sabía idade.